O director de cine Ignacio Villar, acompañado por los actores Rubén Ríos, Abel Arán e Xoel Yáñez, estiveron hoxe nos institutos de Chantada para promocionar entre os alumnos dos centros a longametraxe Vilamor. A caravana de artistas atracou en primeiro lugar no Val do Asma, onde os alumnos ollaron o tráiler da película e escoitaron atentamente as explicacións que, de forma moi didáctica, deron os actores da rodaxe do film. O guión de Vilamor está inspirado nunha historia real, a das comunas que se crearon nos anos 70 en Negueira de Muñiz. Unha historia que xurdiu a raíz dun documental que Ignacio Villar fixo a finais dos 90, onde coñeceu a numerosas persoas que viviron nesta comuna situada na Fonsagrada. E descubrín a un dos fundadores da comuna, porque esta historia está baseada na comuna de Foxo, do ano 1976 ao 1982, que foron xente moi preparada ideolóxica e políticamente, que quixeron montar unha nova sociedade. Eu, cando descubrí esa historia, pensei que era unha historia para levar ao cine, moi cinematográfica, porque é recuperar unha aldea que hai que está abandonada de fai 30 anos, cuberta de silvas, había que pasar un encoro, en barca, totalmente illada, e un grupo de rapaces novos e rapazas novas moi preparados, universitarios e profesores, decide montar unha nova sociedade afastada de toda esa sociedade de 40 anos de dictadura, de represión, de desigualdade de home e muller. É unha historia que había que levar ao cine. En busca dun mundo mellor, non? En busca dun mundo mellor. Eu creo que sí, que esta historia, que ademais é curioso, porque ten moito que ver con o noso presente. En 1970 había unha necesidade de cambio. E agora vemos que hai tamén unha necesidade de cambio. Vilamor ten moito que ver, de unha historia de fai 30 anos, pero ten moito que ver con o noso presente. Vilamor conta cun dos presupostos máis elevados do cine galego, un filme que empezou a rodarse no mes de febreiro de 2011 e que se estreará a vindeira semana en diferentes salas de Galicia. Foi gravada na Fonsagrada e nos Ancares. Un proceso longo e traballoso no que participaron 30 actores e numerosos técnicos. É unha historia de época, con moitos personaxes, o que quere dicir que son moitos actores en plano. Aparte deso, as localizacións eran moi importantes para contar esta historia. Está rodado nos lugares que sucedeu a historia. Por exemplo, rodamos nos Ancares, esta historia necesitaba grandes paisaxes, e ademais con neve. Entón, fomos aos Ancares a 1600 metros, imaginades a dificultade que rodar, tiñamos que levar quitaneves, todo terreos, había que levar tractores porque os todoterrenos se nos iban para subilos con cadeas, o frío, bueno, todas son moitas dificultades, non? Pero que pasa? Que eso, cando se ve na gran pantalla, a historia, que é o que importante no cine, chega e emociona, e eso hai que... Hai moitas dificultades, pero eu penso que... Eu, ademais, estou seguro que se van a ver Vilamor, unha das películas que van a salir emocionados e que se van a divertir. Un resultado estupendo, non? Sí, sí. Ademais, nesta película eu arrisquei por actores e actrices novos e os resultados son impresionantes. O sea, temos Sabela Arán, vai a ser unha das grandes actrices galegas, é a súa primeira película. Rubén Ríos, que xa é un actor consagrado, que ademais traballou comigo en Prado Longo, na anterior película. E os demais actores fan uns personaxes impresionantes. Está Luis Iglesias, un dos grandes actores xa consagrados, que ahora ten moito éxito ca súas series, tanto en Madrid como na televisión de Galicia, non? A promoción de Vilamor nos centros educativos galegos ten a finalidade de fomentar o consumo do cine galego entre os xoves. Animalos a ver a película, a que vayan ao cine, porque consumir cine galego é non só que ter a posibilidad de contar as nosas historias, que ademais que no mundo non coñezan as nosas historias, que coñezan a nosa cultura, o noso idioma, a nosa gastronomía, as nosas paisaxes. Consumir cine galego significa que vamos a estar presentes no mundo. Deste xeito, dende hai unha semana, a promoción de Vilamor pasou por numerosos centros educativos de Galicia. A previsión é recorrer 192 institutos en 2 meses. Hoxe, despois do Val do Asma, trasladáronse a Tolama das Quendas. En todos eles, a resposta dos alumnos é moi positiva. Levamos 3 días de promoción, percorremos institutos e veciños.
non sabes a cantidad de xente que está nas redes sociais, na nosa páxina web, vilamor.eu, meténdonos nos Facebook, no 20, en todas as redes sociais, a cantidad de cousas que nos están dicindo, que dicen: pensábamos que iba a ser unha charla aburrida, foi moi divertida, gracias por vir, estaremos con vos cando estrenedes en Lugo o día 30 de marzo nas Cines Termas, estaremos con vos o 4 de abril en Monforte cando estrenedes nos Cines de Monforte. Bueno, para eso é o resultado dunha promoción, podíamos dicir, persoal, non? Elevar os actores e actrices protagonistas e ir o director. Bueno, eu creo que esa promoción chega a xente, non? De aí a resposta de Prado Longo. Prado Longo foi unha das películas máis vistas no cine, na televisión de Galicia, que máis DVDs vendeu en aquí, non? O sea, ese é un resultado que o aprendimos en Prado Longo, non? Bueno, na promoción tamén levades esta furgoneta que temos aquí a espalda. Sí, sabes, é que esta película é unha película de época dos anos 70, e esta é a película mítica desos anos, do movimento hippie, do movimento da comuna. Entón, pensamos, está creando furor nas vilas e cidades que vamos. O sea, eu creo que foi un acerto, porque este, podíamos dicir, é a alma da promoción, non? Unha promoción a que nos sumamos poñendo uns momentos do tráiler de Vilamor. Hola, son Sonia. Esto roubaron o ben dicho no tú. Sonia. Toma. Es un sol. Resulta que un desos hippies se eche de boa familia. E a ti que mache fai? Eso non son mecenas, ¿o qué? Non, solo son el rapaz de ultramarinos. Algo pasa. Veña, salindo de aquí. Siña, con orden. Por favor, padre, deixelos quedar, non fai nada malo. Xente está abandonando as aldeas, e aquí con pouco vivimos moi ben. Ten cuidado coas bestas, Hermes. Son tan preciosas como perigosas. Se existe o paraíso, debe estar aquí. Eu quero te, pero tamén quero a Hermes. Eu tamén te quero, a ti e só a ti. Se souberes quanto botei de menos. Isto. Todo isto.